Bueno, a Xunta sigue apostando polo sistema de mediación. Creemos que é un sistema complementario ao propio funcionamento dos tribunais, da justiza, e que en moitos casos bueno, pues pode servir para desconcesionar asuntos que xa non teñen que chegar ao final a un suicio porque se resolven a través da mediación e dunha mediación, ademais, na que participan todos os que habitualmente participan no funcionamento da Administración de Justiza. Este convenio se vai asinar coa Fiscalía, co Fiscal Superior, cun membro do Consello do Poder Judicial, o representante para Galicia, co Colegio de Abogados de Pontevedra, coa mesma universidade. Ao final, o que queremos é que aqueles asuntos que se están judicializados no ámbito familiar, pero que a través dunha mediación e dun acordo que evite ao final unha sentencia, pois se pode chegar a un acordo, creemos que é unha boa medida, todos o apoyamos, a demostración é que todos vamos a asinalo, e creo que por aí temos que seguir, só temos implantado en outras cidades e agora lle toca a Pontevedra.